A ver, é que o día a día, tú aos animales teses que dar igual, telos que, se lles baixas en pienso, baixancheles en produción e tardan moito en recuperar. Entonces é moi complicado, a luz, o precio que vai, todo, nós non podemos cortar a luz, temos que seguir gastando igual, o sea, temos que ordeñar igual, hai que enfriar o leite igual, é todo igual, o sea, non podemos dicir, pois vou non facer a tal hora porque é máis barato, hai que facelo a hora que hai que facelo. Podes variar algo, pero non che vai solucionar o problema. O precio dos piensos vai disparado, incluso non che sirven a calidade do pienso que che tiñan que servir porque non teñen, e o precio, é o gasoil igual, entonces non sei. Nosa única alternativa é facer o forraje o mellor posible, pero ainda así, pois, se damos pa pan, que está subindo tamén, entonces é complicado sacar pa pan. Eu creo que terminaremos cerrando sin tardar moito, se isto sigue así. O sea, o futuro moi negro. Eu animo a todo o mundo a que se manifesta, que se poña en conocemento, a ver se este goberno se dá por enterado de que isto non ten futuro a nivel nacional en todos os aspectos, agricultura e demás, porque os precios suben en todos os lados, manifestarnos o día 3 en Compostela. Animo a que vayamos os máximos posibles.